Esperemos que todos hayan pasado una feliz Navidad en familia, con amigos, con los seres más queridos. Y bueno, y hoy nosotros acá tenemos acompañando la presentación de un libro a una persona que, bueno, que tiene un vínculo muy cercano con la Do mandato anterior do plan de publicacións da Diputación, quería saber como iba o libro, porque hai determinadas temáticas que puntúan máis á hora de que as comisións está alí Monxardín, que sabe de eso, porque é un dos integrantes desa comisión. Entonces, dado que me empezou a falar que era unha recopilación dos artigos que eu leo moitas veces, como moitos de vostedes, se non todos, en La Región, pois dígolle: mira, o mellor é que subas ao piso de arriba e fales con Ana Malingre, que Ana Malingre, ao fin e ao cabo, a postre, é a responsable do servicio de publicacións da Diputación de Ourense. Hasta aí quedou o meu cometido e efectivamente me dixo, me chamou por teléfono, primeiro, que o habían atendido moi, moi ben, e en segundo lugar, que a ver si se editaba o libro. Polo que souben despois, e pon da segunda páxina o propio libro, presentou este texto ao concurso de edicións e coedicións da Diputación de Ourense no ano 2003 e a obra quedou en lista de espera. El xa me dixo que me parece que a primeira non iba, quedou en lista de espera. Pero que espera non desespera ou non debe desesperar. E aquí temos o alumbramiento de este novo libro. Polo tanto, en primeiro lugar, creo que o plan de publicacións da Diputación de Ourense e Ista Monxardín funciona. Non digas que non, porque creo que funciona. Nunca é a Diputación, e teño que dicir, allea á cultura e á cultura literaria tamén de esta provincia, e tamén que teño que agradecer ao Foro la Región, primeiro, por pensar que eu debía estar aquí, e en segundo, porque creo que está contribuindo tamén á cultura en esta provincia dos distintos estamentos e administración, sendo o Liceo, sea o Centro Cultural Marco Valcárcel da Diputación ou en outros lugares. Por lo tanto, entre todos estamos colaborando e cooperando. Doulle os parabéns a José Luis, porque o que me foi a ver. E adaptala ao meu estilo e foi un referente moi moi importante para min, xa que para min é unha técnica que ten unha amplia experimentación coa liña. Esta viaxe comeza mostrando a verdadeira esencia de cualquier sitio, que é a xente da cidade, e a opinión pública, que ao final sempre vai da man da crítica. Pola miña cabeza, ao realizar este proxecto, pasaba unha pequena reflexión que quería compartir convosco, que é, vou ler. Vivimos acostumados a queixarnos ata das cousas máis insignificantes e moitas veces non valoramos o que posuímos. Con isto quero dar paso xa ao meu pai. Finalmente desexo agradecer a asistencia de todos os que estades aquí. Sei tamén que moita xente non puido asistir, pero grazas aos medios que temos agora como este streaming, pois pode chegar a moitas persoas máis. Moitísimas gracias pola vosa atención. Moi ben. Bueno, a verdade é que eu pensei que o primeiro libro era o Subidón, pero ahora que levo 12 e a miña filla é a ilustradora, pois vamos, <laughs> teño o subidón do primeiro. Pero bueno, gracias a todos por vir. Son datas complicadas de estar con familia e todo eso, pero gracias por vir a este foro, un foro especial. Gracias á región por convidarme. Gracias a todos por estar aquí tamén, os que non poden estar, como Chisco, Estraviz, que está entrando, bueno, que aos seus 90 anos, o outro día decíame: non me parece que teña 90 anos, e non me extraña, porque a verdade é que está super ben e estamos aí traballando xa en outras tarefas. Gracias a Xocavede tamén por os seus diseños, que non foi fácil, díxome: mira, como eres o meu pai, posiblemente me digas a todo que ben. Entonces, a ver como facemos. E eu, no, a cousa si non vai ben, eu dígocho. E así mesmo foi, non houbo problema ningún. Gracias tamén a Rosendo, gracias á Diputación por esforzo económico en sacar estas cousas estes libros á lista de espera, porque eu sí que pedín que se había algo bastante máis importante que esto, que saíra antes. Eso sí que yo pedín a todos. Creo que como debe ser. Entrando un pouco no libro, Lumieiras esquecidas de Ourense. Bueno, si vos fixastes no vídeo, aparece unha serie de escenas na cual aparece o lume. O lume, ademais de quentar, ilumina. Esa luz, a veces ocurre que queda eclipsada. Eclipsada o traballo de moitas persoas que nesta cidade fixeron un montón de cousas positivas. Falo de pintores, falo de escultores, falo de escritores, falo de poetas, un montón de persoas que non poden ficar no esquecemento. Eso que pretendín recopilando neste libro. Nace no 2006 a colaboración continua con La Región, e eu pedín que non fora semanal, que fora polo menos cada 15 días. Porque ao principio, pois, tes moitísimas ganas, pero o que realmente convén é manterse no tempo. Eu sabía que todas as semanas 20 anos non iba a aguantar. <laughs> Eso tiña bastante claro. E entonces, pois, empecé cada 15 días. Había veces que sacaba un cada semana, había veces que chamaba a Miguel Sánchez e decía: oye, mira, que a historia de filatelia ten que salir pois, un por semana. Bueno, pois sacábamolo, non? E entonces, pois, pouco a pouco fun recopilando estes artigos. Dos casi 400 que levo escritos en todo este tempo, era complicado porque algúns caducan, algúns son casi noticias, noticias da cidade, non? E iso debería facelo un cronista, que estamos sin cronista na cidade, e despois falarei deso. A lumieira esquecida non pode ser confundida co fachón que nos deslumbra. Hai moito fachón que nos deslumbra, pero non permanece no tempo. Eses esmorecen eles sós no solpor. Por eso que a xente é unha das miñas asignaturas pendentes, a humildade, de verdade, son moi presumido, verdad, Pero sí. Bastante, <laughs> claro, por eso. Entonces, a xente máis humilde é realmente a que máis traballa, a que máis fai, de verdade vos lo digo. E como son os menos expostos, pois son precisamente os máis esquecidos, e eses quixen chegar. Por outra parte, ninguén é profeta con honra na súa terra. E esas palabras de Xesús tamén están manipuladas, porque non di que non é profeta na súa terra. Profeta claro que é. <laughs> Fixaivos, a palabra radical sona bastante mal, pero a min preocúpame pouco. Porque vai aos alicerces, vai ás raíces, vai ás orixes. Preocúpame máis os extremismos. Eso sí que me preocupa. E si son capaz de identificar eses extremos que anularon a crítica, que anulan o pensamento, a cultura, que impoñen o seu criterio, que cuestionan incluso a democracia. Eso sí que é perigoso. A nosa lingua galega sufriu unha persecución tremenda por imposición. Hoxe estamos noutro apartado. Estamos noutro apartado, estamos na Lei Paz Andrade, estamos na reforma das normas a partir do ano 2003. Carlos Casares, na última etapa da súa vida, porque hasta para eso temos mala sorte os galegos, que os bos vánsenos pronto, decía que temos que fomentar o ensino da lingua portuguesa. E a lingua portuguesa salvará o galego. A grafía da lingua portuguesa salvará o galego. Despois, cada un que teña o seu sotaque, o seu acento, o seu estilo, pero escrevelo ten e debe ir por ese camiño. Según o criterio de Carlos Casares, que el tamén o dixo en algunha conferencia. Por outro lado, hoxe é unha maravilla que nos liceos, nos institutos desta comunidade autónoma se poida estudar portugués. Eso que vedes foi unha alumna de portugués. Hoxe fai o seu Erasmus de Belas Artes en Porto, na cidade de Porto. Pensade que podemos comunicarnos con Brasil, que é máis grande que toda Europa. E outros países tamén, non? Preocúpame os extremistas. Sean da cor que sean, preocúpame os extremistas e os extremismos. Non nos deixan avanzar. Outro apartado que ten o libro de Lumieiras Esquecidas de Ourense. No vídeo vistes os colportores. Os colportores eran axentes das sociedades bíblicas que vendían textos do Novo Testamento e textos da Biblia nas feiras, nos mercados, e cobraban un tanto por cento. Son moitos os colportores que eran coñecidos nesta cidade, pero están esquecidos. Francisco Prieto era un fotógrafo que foi dos primeiros que tuvo laboratorio nesta cidade e era protestante, trasladouse a Pontevedra. De feito, a Deputación de Pontevedra mandoume un monográfico no que aparece el, fala algo da súa vida, e encontrámolos nas crónicas da Scottish Bible Society, donde el deixa, pecha o laboratorio e ponse a vender Biblias como colportor. Este é un exemplo. Francisco Prieto. José de los Ríos, que viviu aquí en 1900 na cidade, Celestino Puente, pastor protestante desde o ano 1947 nesta cidade, Pegerto Caride, quen non coñece a Pegerto Caride, o carroceiro de Unicar. Tamén José Fernández Carnicero, que era o meu avó, o farmacéutico da Ponte, chamado obispo dos protestantes. Tamén, bueno, temos a José Ventura Borrajo, que era industrial da radio, tuvo a primeira emisora de radio aficionados desta comunidade autónoma, coa emisora EA 1GC. Temos aquí a José Luis Díaz Cortizo tamén, que el era industrial da electricidade e técnico da Alpine, del Alpinche, perdón, <laughs> de Alpine Alpinche, que estuvo cando se recuperou, estuvo tamén nos debates. Tamén el era. Bueno, despois outros represaliados polas ideas políticas, como Antonio Fernández Carnicero, médico da Ponte, Canedo, exiliado en México, que recolle a súa vida o médico David Simón Lordá. Temos a Frutuoso Manrique. Frutuoso Manrique apareceu aí coa súa muller, foi paseado en Vilariño Frío, na zona que se chama Arca Aberta, con Eligio Núñez, de 30 anos, que era mestre, con Jacinto Eloy, periodista, e con Aquilino Sánchez Rodríguez, alcalde do Carballiño, e como lles pareceu pouco pasealo, queimaron a casa. Pero a que a casa aínda sigue queimada, porque para poder habitar nela levantaron uns tabiques paralelos e hoxe aínda podedes ir alí a sacarlle a foto, que é o que apareceu tamén no vídeo. Outras persoas tamén, Manuel Luis Acuña, como os Seis Dedos, o Taboada Camoeiras, quen o entrañable Camoeiras, eh? Bueno, outros sempre presentes e actuales. E volvo a citar a Estravís e o seu dicionario, que xa levas 151.000 palabras, non, Isa? Por aí andas, 151.000. Bueno, e moitas cousas máis que temos. Seguimos esperando por un cronista da cidade. Eu reafírmome, il botarame a bronca, pero Afonso Monxardín tiña que ser o noso cronista da cidade de Ourense, porque é necesario. Vou avanzar, non quero cansarvos. Escritores tamén que foron represaliados. Carlos Casares foi represaliado tamén. Outras persoas que están traballando no silencio, como Xosé Luis Otero, o noso mestre de moitos de nós, Pepe Caseiro, que, bueno, que é xa moi maior, pero que realmente deu moita pegada nesta cidade. Como esquecer a Pepita Vila, a mamá de Óscar Outeiriño? Entrañable, maravillosa. Moitos de vos a coñecistes, estaba moitísimo aquí no Eu tuve a oportunidade de traballar con ela viaxábamos xuntos ás 7:15 da mañá, collemos o coche pa Trives, realmente disfrutamos con Sira Lavandeira e con outros. O poeta Nanín, e sempre Marcos Valcárcel. Todos os que coñecimos a Marcos, pois recordamos a súa xenerosidade. Outro apartado do libro é a historia da filatelia. A historia da filatelia tiña que ser escrita por alguén que non está dentro da filatelia. Porque digamos que os lazos afectivos que existen dentro da filatelia, pois levan a unha persoa a non ser obxectiva á hora de escrever. Entonces, hai presidentes que realmente foron fabulosos, pero bueno, porque ao mellor caían mal ou porque tiñan un xenio un pouco tal, pois nada, xa non lles vale. Entonces, eu creo que nestes artigos da filatelia, pois está recollido, tuve a axuda de Tomás de Noua, que tamén anda por aquí, e tamén de outros, non? 100 anos coa Biblia en Ourense. A Biblia sigue sendo a grande descoñecida, non só destas cidades, sino deste país. Ahora temos o Novo Testamento en galego, estamos avanzando moito co grupo de Wycliffe de Estados Unidos, temos un equipo, eu espero que Deus mediante en un par de anos estemos aquí, presidente, presentando a Biblia en galego, e aí traballamos. Finalmente, os valores da cidade, os valores da cidade que eu encontro, que se di que se perden, que os valores se perden. Os valores revalorizámolos cando nós que formamos parte da sociedade somos capaces de entablar esas relacións humanas os uns cos outros. De falar de tantas cousas, non? A cultura é a que potencia os valores en nós. Os valores non estaban na relixión, non vos preocupedes, aí fracasaron, non? Os valores emanan de Deus. Deus é o que realmente a parte espiritual nosa que foi nos roubada desde Prisciliano, nos foi roubada. Aí é onde emanan os verdadeiros valores das persoas. Podemos fomentalos, podemos cultivalos, podemos realmente cando disfrutas cando estás cos teus amigos ou tomando un café ou un viño ou o que sea, nunha conversa? Eu de verdade vos digo que teño amigos que ideolóxicamente estamos nas antípodas, pero disfrutamos de estar os uns cos outros. Eses valores todavía os encontro na cidade, a pesar de que nos queren pechar todos os espazos culturais. Anécdotas, un montón delas. Pa que vos reades un pouco. <laughs> No ano 2006, xa vos dixen que empecé a escrever, entonces pois houbo eleccións sindicais e dixen eu, bueno, esta é a miña, porque eu pactei co xornal de que non me cambiaban nada. Eu mandaba un artigo e non me cambiaban nada. Eso sí, si non gustaba, volvía de volta. Bueno, empecé a enviar algún artigo e cando foron as eleccións sindicais puxen a parir a todos os sindicatos menos o meu. Claro, o artigo volveu de volta, <laughs> porque claro, aquelo non podía ser, non? Entón foi unha das novatadas e das meteduras de pata, non? Outra anécdota interesante para min é a xenerosidade do xornal. Nunca se meten contigo polo grafía que empregues. Durante moitos destes artigos estaban en galego reintegrado. Ninguén mos fixo cambiar. A Diputación non me dixo, no. Eu, a verdade é que a partir do ano 2007 en concreto, decidín acollerme a normativa oficial, porque a normativa oficial desde o 2003 non era a que me ensinaron na escola. E é gracias a eso que puiden dar ese paso. Pero nunca tuve ningún problema por escrever como eu quixera. E bueno, actualmente decirvos, outra vez gracias por estar aquí, a verdade que aguantarme a mí. <laughs> Podedes preguntar ahora o que queirades, pero digamos que actualmente estou centrado en dúas publicacións máis, e sobre todo nos eventos do 2025 na Coruña, que é o 150 aniversario da primeira iglesia protestante na cidade. Agradecer ao Concello, que por fin entenderon que <laughs> debían cedernos algún local para facer algunha actividade, e Anxo Lourenzo, o director xeral de Cultura, que non tuvo dúbida ningunha desde o minuto un e nos facilitou a biblioteca Miguel González Garcés. E bueno, gracias a Deus por todo a saúde que nos dá, por todos os valores que emanan del, por todo a potencia que podemos recibir del, porque realmente si somos algo, si son algo, é gracias a Deus que nos dá a forza. E nada máis. Gracias. Bueno, habitualmente lo que hacemos es abrir el micrófono para quien tenga ganas de hacer una preguntita, que tenga ganas de hacer un aporte o darle un mensaje hoy a José Luis, que está presentando este libro. Si alguien tiene ganas de decir algo, no hace más que levantar la mano y abrimos la palabra. Sí. Micro lo tenemos, ¿no? Micro de mano, no. Eu entre as muñeiras quero destacar algo que pero permíteme. É dicir, a idea desos galeguistas que non pensan simplemente na cultura do pueblo. Non é o obrero da miña aldea o mellor do mundo. Hai grelos no resto do mundo. E quero me quedar tamén, inda que non é de Ourense, pero é galego, con sempre en Galiza, con ese galeguista de verdade que pensa en Galiza con relación ao mundo e non con relación ao ombligo. E iso é o que vexo que seguimos esquecendo. Seguimos esquecendo a Castelao e leendo como lle convén a algúns que non queren que este pobo salga na fora. Aquí o problema, que hai outro tema, que é o tema do galego. Coido que debía ser o ano 85, 86, que Ramón Piñeiro, alí na súa casa, na galería, decía: mira, neno, o galego estase a perder. Empezou a perderse polo transistor. E tiña razón. Dice, dende que o fillo lle trouxo de Alemania un transistor, o home que andaba cas vacas no monte, empezou a oír a radio en castelán, o galego empezou a esquecerse. E coido que non é o problema que se perda o galego, o problema é que se perda a identidade. Eu prefiro que se pense en galego, que se pense en galego en Galicia,. Digo porque nunca deixei que ninguén me obrigara a falar en castelán na época de Franco e considero que de algún xeito ahora preténdese impor o galego por outra banda. Bueno, nada máis. Vale, gracias. Bueno, a ver, os clásicos están aí e tamén tuveron os seus rifirrafes os uns con outros, non? Pero eu quizáis o que boto máis de menos é que eu sei que o obxectivo das fundacións é potenciar cada un dos escritores ou desa fundación, non? Pero eu creo que debería haber, non sei se se chama así, pero unha federación de fundacións, non? Na cual houbera unhas relacións e unhos lazos entre uns e outros para que, como moi ben decía vostede, pois que o meu grelo non é o mellor do mundo, senón que hai unha serie de potencialidades que todos xuntos chegaremos máis lonxe. En cuanto á fala do galego, pois dá gusto andar por esta cidade. Escoitas falar galego polas rúas. Noutras é máis complicado. Pero eu realmente, incluso eu que este ano teño 300, casi 300 alumnos. Os máis pequeniños notamos que os pais falan en galego. E eso é algo que é moi positivo. E eu estou convencido que se algunhas das asignaturas foran en galego, pois axudaría moito a que eso se seguira adiante. Non é o mesmo ler galego que estudar en galego. Digamos que o esforzo que tú fas por mergullarte na lingua non é o mismo ler unha novela ou un ensaio ou un poema que realmente ter que, digamos, memorizar ou sintetizar ou á hora de expoñer un tema en galego. Nós veíamolo pola nosa filla. Ela tocoulle unha época na cual moitas asignaturas en galego e hoxe a verdade é que podíamos dicir que domina as dúas linguas sin problema ningún. Vémolo tamén noutros alumnos e noutros rapaces, sabedes? Creo que a mellor forma de respeitar as outras culturas e as outras persoas e a pluralidade e a diversidade é estar seguro do teu, defender o teu. Home, que non che rompan a cara polo teu, pero é que non fai falta eso. Non fai falta eso. Simplemente expoñer o teu e dicir o teu. Hai a veces que decimos é que este país, é que esta tal, non sei que e despois entra un con cornos no Congreso dos Estados Unidos. Aquí estas cousas non pasan, afortunadamente. Non sei, penso que a veces exageramos moito e quitamos a honra o que é o noso, o que está ao lado. E si somos capaces de superar eso, creo que poderemos avanzar moitísimo mellor e moitísimo máis. Muy bien. ¿Alguna otra pregunta? Tenemos tiempo para una pregunta más, porque después tenemos, bueno, que invitar a la parte artística. ¿Alguien más que quiera hacer alguna otra pregunta? Bueno, si nadie más se anima, ¿te parece que damos cierre a esta ponencia? Sí, e non nunha presentación, e espero que a partir de ahora nos foros non pode faltar a música, o sea que aquí podes presentar y claro, o grupo. Y más cuando el maestro de ceremonia es músico, además, entonces eso no podía faltar. E a ilustradora tamén é música. También, muy bien. Entonces ahora vamos a invitar a Chico, Irene, Jesús, Andrés, el grupo Cana Verde, que nos van a deleitar con unas piezas musicales. Antes de que darle paso, les agradezco la presencia. Para Foro de la Región ha sido un placer estar acompañando hoy a José Luis en esta presentación, por esa cercanía que tiene con la región. Y los invitamos a seguirnos a partir del 2025, el 9 de enero retomamos las conferencias, y así que cuando quieran y les interese la propuesta, que esperemos siempre les interese lo que proponemos, sean bienvenidos. Muchísimas gracias. E tamén estaré aquí para presentar, para axinar na presentación da obra de para nós é un orgullo e unha honra. Vamos comezar por un par de, vamos, temas de un portugués e outros dous temas de galegos. O portugués é o Xosé Afonso, o Zeca Afonso, e simplemente lembrar que este home estivo aquí onde estamos nós, bueno, non sei se estaréis aquí, no ano 72, non sei se alguén dos que estaba aquí estaría, e cantou aquí, e posiblemente cantou aquí o Grândola Vila Morena, que hai un debate, non sei se sabedes, que se di que se cantou a primeira vez en público en Santiago, e agora xa está publicado que se cantou aquí. Entón, nada, pois, nós non vamos cantar o Grândola hoxe, mas é bon que se saiba que nesta casa estivo un gran galego portugués, que tamén se sentía galego, como os bos galegos e como os bos portugueses, que non a raia, a raia é un río, é un dibuxo na terra, non ten máis. A cultura e o espírito continúan a perdurar desde a época dos trovadores e das trovadoras e máis para atrás. Entón, vamos comezar por un tema que é Fui á beira do mar, me parece si o... Así. Bueno, a seguinte canción chámase Cantigas do Maio e creo que aquí se aprecia perfectamente o increíble lirismo que tiña este home compoñendo música, non? Zeca Afonso. Cantigas de Maio. Rosa. Muchas gracias. Obrigado. Ben, agora vamos a Andrés, presenta tú o seguinte. Galega. Correspóndeche a ti. Ben, sí, esta agora toca a parte galega. É unha canción que nos adaptamos e que eu levo cantando moitos anos e que hai xente que a canta comigo e quixera que a cantedes tamén comigo, porque seguro que a coñecedes. É un texto cecais, o poema de amor máis fermoso escrito en lingua galega por Bernardino Braña, por o poeta do mar, e que musicou un amigo común de algunha xente que estamos aquí, de Suso Vaamonde. Di: volvín á terra, pero perdín o amor. Outra lumieira non tan esquecida, tal vez. Sí, cecais esquecido demais, pero tamén é unha lumieira e unha persoa moi vencellada a Ourense, ademais, non? E que aquel era de Ponte Caldelas accidentalmente, porque realmente a súa familia son vigueses, da Rúa Pizarro, pero creo que Suso, que agora no ano 2025 fará 25 anos do seu pasamento, é un deses grandes esquecidos e aos que lle debemos un recoñecimento, porque pasouse a vida loitando por este país, estaba en toda canta causa houbera, sobre todo nas perdidas. Moitas grazas, obrigado. Bueno, e agora queremos convidar a que nos acompañen, bueno, máis ben acompañarnos o piano de José Luis Carnicero e, por suposto, a flauta de Jocabed, por favor, subide e acompañarnos. E a canción cual é? E a canción é como se chama? Que puidera namorala. Que puidera Imos con Cunqueiro, non? Con Cunqueiro. Letra de Cunqueiro no Niño Novo do Vento e música de Luis Emilio Luis Emilio Batallán. Moitas gracias, foi un placer. Moitísimas gracias. Luis Hernández Cenicero, vocal.